Fruíme celebra as súas festas das Cabezas. Onte foi a quenda da misa de procesión en honra de Santa María da Cabeza, xornada na que tampouco faltou a música. Fin de semana moi festivo na comarca, Fruíme celebrou as súas tradicionais festas das Cabezas, onde houbo unha programación pensada para todas as idades. Os festexos comezaron o sábado coa actuación estelar de Leticia Sabater e onte domingo foi unha xornada na que se mesturou a tradición cos bailes. Dende as 9 da mañá houbo misas cada hora e a unha foi na honra de Santa María da Cabeza, seguida da procesión. Moitas persoas achegáronse a Fruíme para non perderse estas celebracións religiosas e festivas. A verdade é que é un día de festa, está cheo de xente aquí a Fruíme e, bueno, unha procesión moi importante, tanto en Lousame como nos concellos da comarca, e ven xente, a verdade, que dende moi lonxe para poder disfrutar deste día de festa e moita xente devota a esta Santa María das Cabezas e, bueno, non defrauda nunca. Desde o concello tamén queremos dar a noraboa aos membros da comisión porque están traballando durante todo o ano para poder disfrutar destas festas o día de hoxe e, bueno, pois dar a miña máis sincera noraboa e que, bueno, que sigan facendo así de ben como fan sempre. Misa de procesión que coincidiron coa do Nazareno, algo que non impediu aos crentes a chegarse a Fruíme para honrar a Virxe da Cabeza. Nunca defrauda, ven xente de moi lonxe, están xa ofrecida de un ano para outro e hai moitas festas ahora mismo por aquí por cerca, pero a xente aquí nunca falla. Tamén asistiu aos actos religiosos o alcalde Lousamián, Esteban Ares. Presidila ahora, digamos, indo coa corporación como alcalde, pois, bueno, unha enchedelle de orgullo e de responsabilidade tamén é unha ocasión para que a xente nos vai conocendo, digamos, ahora un pouco o equipo de como vamos a ir traballando, que intentaremos ir sempre todos xuntos apoiando a todas as parroquias. Vir aquí, pois, tocounos a primeira que me tocou no cargo foi vir a Fruíme, pero estou moi contento, porque ademais é unha parroquia moi especial, porque aquí está onde está Cernadas de Castro, aquí, digamos, temos a figura máis importante do noso concello, teñen unha actividade veciñal impresionante, que é unha envidia que os animo, por favor, a que sigan sempre con ese ritmo de actividades. Nós intentaremos seguir apoiando sempre en todo o posible. E sinalou que están sendo unhas celebracións nas que participou un amplo número de persoas. Onte houve un gran concerto aquí con Leticia Sabater e, bueno, a festa das Cabezas ao final nunca defrauda e aquí seguiremos apoiando ano tras ano. Hai moita xente de fora ao alcalde e a toda a corporación, pois nos enche de orgullo ao final que, habendo outras festividades neste día, outras procesións, a xente veña aquí, xa non só do resto do concello, senón de outros concellos, porque vin xente de Noia, vin xente de Boiro, vin xente de Rianxo na procesión. Entonces diste, bueno, é algo bo que veñan a Lousame, que Lousame atrae a sempre, neste caso por esta festa, pero por outras actividades. E iso é o que temos que seguir traballando desde o concello. A xornada matinal de onte contou tamén coa rexión Bermú a cargo do grupo J. Besón.